a todas, todos, bienvenidos a segunda tempada, o que tentará ser a segunda tempada, porque todo esto ya se sabe, das conversas da Lobeira. Y hoy inauguramos con youtubeiro. Y es que en esta tempada tentaré, y no posible, habrá de todo, como en todas como las otras conversas da Lobeira, pero tentaré de esta vuelta falar, conversar con youtubeiras e youtubeiros en lingua galega. Y hoy tenemos a Darío Lago, que es o capitán, o jefe, o master chef de O Son das Ideas, una canle de divulgación bien curiosa y bien xeitosa. Estamos agarrando a que se conecte o nuestro amigo Darío. ¡Muy boas! Bienvenido a conversa número 1 de la segunda temporada de Lobeira Today. Es un encantadísimo de una buena vista. Mira una cosa, aquí de esta vuelta voy a intentar corregir errores que cometí en la anterior, que era que a veces me acordaba, a veces me esquecía. Entonces voy a preguntar una cosa: chícharos, ¿sí o no? Indiferente. Indiferente, tanto os comes como no os comes, ¿no? Exacto. Bah, no, yo como todo que me ponían por diante, pero tampoco me. Vale, pero no, no eres dos que no les gustan los chícharos. Entonces. No, no tengo vale. Con esta, voy a hacer dos preguntas triviales completamente más, ¿vale? Que son: ¿playa o montaña? Eso es difícil, pero creo que playa. Vivo muy vale. Preto de la playa, toda mi vida. La última mítica y típica pregunta estúpida que se fai en cualquier tipo de foro y tal es: ¿cidade o aforas? O campo, vamos. Depende del momento de la vida, creo. Ahora mismo cidade. Vale, pues imos ya, ahora sí. ¿Quién es? Contame, Darío, ¿quién es Darío Lago? Para que no lo saiba. Yo soy un rapaz de que estudou física en Santiago, de Compostela, despois marchei para Barcelona a facer un máster, en Barcelona me quedei a facer o doutoramento en comunicacións cuánticas, que é o tema que estou facendo o doutoramento agora mesmo. A ratos libres, porque é puro hobby, igual que ti, porque isto non se vive, como todos sabemos. Por desgraza. Pois gústame facer vídeos para o YouTube en galego, para divulgar física, na nosa idioma, na nosa lingua. E vamos a ver, como remataxe, en que momento decidiche, no? Pois a física é o meu. Es una de esas preguntas muy difíciles de responder. Parecen fáciles, ¿verdad? Sí, hay gente muy vocacional. Yo tengo amigos de la carrera que tienen clarísimo que querían hacer física. No me hago caso, pues, no sé, a mí me gustaban más ciencias. En bacharelato daban se me ven. Volaba el rollo de era un problema, poníanse un problema y que gran parte del problema podía lo solucionar ti. Tendo intuición sobre o que vai acontecer. No, imaginarte un corpo caendo daqui e tendo unha intuición de por que cae máis rápido que o outro. Pensar, bueno, pues igual é porque, por esta cousa. Que despega, agora mesmo estou facendo física cuántica, física cuántica é todo menos intuitiva, así que ese argumento non vale porque estou facendo doutoramento. É moi gato de Schrödinger, non? Sí, pois iso, é nada, é aquí estou. Eso, empecé a ser carreira. Foi igual a motivación. Pero va, que moitísima xente cando empeza a carreira non creo que saiba ou tiña clarísimo que esa vai a ser a súa vocación. Que dixeche na rama de física cuántica, vale? Estás facendo doutoramento, ¿no? En comunicacións cuánticas, non? Sí. Outro día para estou a facer un curso de iniciación ao guión, non te lo pierdas. Pois resulta que mandarnos buscar unha nova e escribir algo con relación a esa nova, vale? E eu atopei unha nova
de que conseguiran teletransportar un estado que ti explicabas no teu último vídeo de as Pokéball, ¿no? Teletransportar un estado a 47 kilómetros, sí, teleportar un estado, ¿no? A 47 kilómetros, unha cousa así, que fora unha distancia tremenda, ¿no? Para ese tipo de experimento, non sei que. E falaba do que podía conlevar o desenrolo desa tecnoloxía, ¿no? Nun futuro, que era pois comunicacións prácticamente instantáneas a distancias super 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 extensas, non? Eso será posible algún día. No, eso non é verdade. A xente pensa, por iso che corrixín, existe o teletransporte, que eso é o mítico da ciencia ficción, ou de Goku, que che aparece noutro sitio un momento, sí. Pero en ciencia o que se sabe, o que se pode facer, do que falaba no vídeo das Pokéball, é teleportación cuántica. Existe esa distinción porque a teleportación non é instantánea. Necesita sempre... Explico no vídeo das Pokéball un pouco, cando digo así, hago un xogo de que o adestrador ten que mandarlle unha mensaxe sí. A Pokéball... Para que se fixen nesa en concreto, non? O motivo de por que é necesario mandar esa mensaxe, un pouco complicado de explicar así rápido, pero sí. É necesario mandar unha mensaxe. Esa mensaxe non é instantánea. Entón, ao final non é máis rápido que unha comunicación con fibra óptica e de forma normal. Pero, o que sí... que a potencia das comunicacións cuánticas é que é moito máis segura. Porque, por exemplo, se ao teleportalo ou desaparecer de aquí e aparecer aquí sen que pase polo medio, fai que non se podan pinchar a liña, por exemplo. Non hai comunicación no aire, non hai un tema aire que sería onde podes roubala, non? A información non pasa polo aire, sí. Vale. A pregunta, que concatenación de sucesos, no, que gotiñas foron caendo no vaso de Darío para que un día dixeras vou crear unha canle de YouTube e vou facer vídeos como os faz para que non os saiba, se aínda hai alguén que non coñece a Darío, este home fai vídeos con animacións explicando ciencia, basicamente física, non, Darío? Non me trabuco. O primeiro vídeo, igual non foi moi inteligente pola miña parte, pero sentíame cómodo con ese tema, é de matemáticas. Malo do problema das tres portas de Monty Hall. O paradoxo das tres portas, creo que se chamou. Sí, sí, sí. E xusto ese de matemáticas, entón igual din unha mala impresión do que quería facer, pero sí, é sobre todo física. Pero en que momento, cantas gotas caeron no vaso para que ti decidiras comezar a crear contido en galego? Pero eu non empecé a crear contido con YouTube, en galego. Xa sei, pero para que decidiras dar o paso a YouTube. Diso, do outro vamos falar despois. Pois para YouTube, non sei. A ver, creo que xa o dixen. Que xa o dixen na entrevista que fixeron con o galego e queda moi a repetir o chiste que xa fixen unha vez. Pero eu consumía moito YouTube. Pero foron esas as causas, o sea... Un día estabas ali vendo o contido de YouTube e dixeche, jo, pois vou a facer, ou houve algo máis, non? Explícoche máis ou menos, non, o meu caso, pois foron múltiples cousas, non? Pois que tiña ganas de gravar cousas da miña vida que me estaban a pasar nos Países Baixos, por exemplo, mas non tiña dúbida inicialmente, porque eu era castelán falante, se facelo en galego ou facelo en castelán, apareceu por aí un certame de vídeos que se chamaba YouTubeiras. Tamén apareceu unha amiga da muller que me dixo, pois eu non tería dúbida, faría o en galego. Todo iso foi sumando e ao final foi cando comezamos a muller Maseo a falar galego e comecei a crear contido en galego. Un pouco chapuceiro ao principio, tamén un pouco chapuceiro polo medio e agora vou atopando o camiño, pero moi pouco a pouco. Entón, tal foi a túa casuística, non? O do Netflix e do YouTube xa o sei, pero que che levou a... Ui, acabo de meter un manotazo... Espera. O cable. Ahora, acabo yo de meter un manotazo cable tela. Digo, que che levou ao final a crear a canle de YouTube? Porque ti xa viñas creando, para que non saiba, xa viñas creando contido en formato podcast, non sei? En formato blog, isto non sabe tanto. E en formato blog. Eso non sabía eu tampouco, Non.
Pero se queres dixo falamos despois. No, pois pues, para o salto a YouTube, eu creo que puramente iso. Agora é moi difícil mirar atrás, pero é ti consumes moito un contido, é algo que sabes que podes acabar a facer porque por recursos e tal, se sabes que lle pus un pouco de gana, pois que poderías facer dixo, va, pois vou a probar a ver que tal, mola moito facer o que ves que a xente que ti consumes, eu consumo igual unha hora e media de YouTube ao día. Entón, pois, dicir, aportar a iso, poder facer algo como a xente, non que admiro, pero que toda esta xente fai, pois, mola moito. Vale, e por que o galego? Xa era, o sea, eres galego falante de sempre, Darío? Non, bueno, non de sempre, dende os da faz 6 anos, aprox. Vale, entón, eres neofalante, igual que a mí. Non creciche os 8 anos con galego, vamos. Non. Vale. Entonces vamos primeiro entón o tema do podcast, que era o que eu coñecía, e o tema do blog, que eu non o coñecía. Para que non o saiba, Darío ten un podcast agardo que dormido que son 5 capítulos, non si? Estive escoitando outro día. Pode ser. Son 5 capítulos e están en iVox. Sí, eu vino en iVox. Está en Spotify. O tema do podcast que igual interesa. Si necesitas subilo a un servidor, iVox ten ese servicio de servidor que te aguanta o que te almacena os arquivos e despois ti podes dar esa ligazón a todos a moitos outros servicios de podcast. Entón, dende iVox ti podes ligalo a Spotify, ao de Apple, que non sei que chama, a todos os que queiras. Sí. E tiñas iso aí, pero iso xa rematou. A ver, tiña, non me atribuía solo a mí, tiño con outros 2 amigos, sí, que todos puxemos unha cantidade equivalente de esforzo, non para nada me apropiei eu dese... Non, pero digo, pero sin embargo, cando ese proxecto se abandoa, o nome... Sí. O son das ideas, queda para a túa canle. Sí. E que, de feito, cando empecé a canle... A ver, cando íbamos co rollo do podcast, era en plan, va, molaba facer algo. Empezamos co podcast. Molou moito, pasei moi ben. E, facendo, de feito, ainda, ás veces, cando sinto un pouco de saudades, poñome algún podcast, algúns episodios, antes cousas, de feito, como quedado. Está moi chulo. A min conste que me gusta, eh. Poño... O outro día puxeno co gallo de preparar un pouquiño isto, que ao final quedou niso, non intento, pois puxen aí, creo que cheguei a escoitar o terceiro, vale? Escoitei o primeiro, o segundo e o terceiro. E a min, eu son moi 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 friki das miñas cousas, son un tipo que pode cruzar España escoitando Radio 5, entón, entón gústame moito todos os podcasts de divulgación e en xeral, no? Algo que este peña falando, mólame. E presto de atención, máis da que debera a veces, non? E mólame moito. O que non sabía era do teu podcast, o sea, do teu blog. O sea, que había un blog antes de O Son das Ideas en YouTube. E había un blog cos mesmos amigos cos que fixemos o podcast que facíamos durante a universidade. Con máis ou menos, era máis de difusión cultural, foi co que empezamos así a facer un pouco de divulgación. E despois eso, levou o podcast, que tamén seguimos facendo os tres, e despois para YouTube xa quedei eu solo. Ben, ves de gañar o premio á creatividade no certame de youtubeiras. E xa solicitaxe o asilo en Andorra, ou aínda non? No, de momento sigo fiel aos meus principios morais. Estou moi longe, estou en Barcelona. No, estás aí pretiño. Porque que estás en Barcelona, Darío? Sí. Estás en la ciudad condal. Ben, vin no último vídeo, porque fun apuntando aquí na tablet, fun apuntando aquí os temas. Vin no último vídeo que tiñas un cameo co grandísimo John Amil. Foi unha cousa pactada ou dichelle a sorpresa? Non, foi impactada. É que, isto xa o dixen tamén por aí en alguna entrevista, que eu sou moi malo debuxando.
necesito ter unha foto de referencia sempre. Entón, pois, era necesario. Pero foi guai, a mí facía mi ilusión, porque eu sabía que molaba o tema de Pokémon, e dixo, pois xa vou facer o rollo de Pokémon, pois meto aí no allo, e a ver se lle gusta. Quedaba ben. Gustaba poñer ese tipo de referencias nos vídeos. Ás veces non son super obvias, a veces son exageradamente obvias, pero sempre hai algo así do fondo, easter eggs, chamanse, non? Sí. ¿Te has pensado hacer un vídeo recopilando todos esos easter eggs en algún momento? No, o estilo de que fixo, ¿cómo se llamaba? Un grupo de música que fue dejando easter eggs en sus vídeos musicales y llegó un momento, muchos años después, que recopiló en un solo vídeo, resolvió todo lo que viña poniendo, que había teorías hasta conspiranoides en la red. Pues ni idea. Bueno, adiantasnos algo do próximo vídeo. Porque sei que andas a traballar nel. Sí, eu sempre ando a traballar nun vídeo. O que pasa é que ás veces traballar é pensar nel durante 3 semanas. Pero... Bueno, home, esas cousas pasan. Eu tiña que publicar un vídeo este xoves e dixen eu, va, como fago directo o sábado, paso. E así foi. No, prefiro non dicilo. No tema de elixir tema dos vídeos, prefiro guardar a sorpresa, porque ademais se me leva moito tempo facelo, é como que se dilúe moito a gana de velo. Se está no o tema. Pasache o mal de George R. R. Martin, no, que como ya adiantaron os da serie, xa dixo, pa que vou facer o libro o seguinte no, libro, xa. No sei, pero vamos, co tempo que leva sin sacar o seguinte libro, dudo moito. Eu teño as miñas dúbidas de que vai a sacar o seguinte libro antes de espichala, Non sei. Porque este home está dilatando o tempo, Dios mío. Bueno, vamos a facer un break ahora, un inciso, para un pequeniño autospam. Explica ya a Peña que nos está vendo aquí que é o Son das Ideas e que poden atopar no Son das Ideas. Se vos mola... A ver, é como que a xente en xeral ten un pouco reacia, dixe, vouche falar de ciencia e xa, guai, que isto vai ser super sesudo, que preguiza xa darlle a play neste vídeo. Vale, pois eu intento evitar iso, eu intento, como, sobre todo nos últimos vídeos, non de Pokémon. Se queréis saber do rollo que vai a miña, o meu canal, o que eu estou intentando a facer, mirad, o vídeo de Pokémon, eu intento que sexa algo que podes darlle e disfrutar. A ver, intento, non sei se o consigo, eso opinaredes vos. Que sexa disfrutable durante un rato. Fago animacións, explicar o tema de temas de física, e nada, fago en galego, porque en castelán xa hai moita xente, pois porque non en galego, en portugués tamén hai moita xente, en inglés tamén, en galego... Non sei se, ti sabes, había alguén antes tamén que explicara física en galego en YouTube. Física en galego en YouTube, coido que non. Vale, pois, divulgación en galego xa había, o propio John facía divulgación. Sí, divulgación, sí. Digo é unha cousa, rematou o tema do spam. Elíxeme unha canle de YouTube en galego, das pouco coñecidas, das moi coñecidas, xa nos coñecemos todos, pero das poucos coñecidas que te sorprendese nos últimos meses. Unha. A ver, agora... Unha ou dame tres. Pero dame unha por dicir, sabes? Digo chunga. Galiza en pé ten unha constancia que lembrame a ti cando te veches ese ano dando ya tope. Pero no meu caso a constancia dilúese, tío. É que va, a vida vale, é moi jodida. O ano pasado te estén con 11 vídeos, dixeches, no? 103. Pois non son poucos, Eu teño 6. Sí, pero bueno, a calidade é que é tamén. Saquei vídeos de... algún vídeo por aí que, Dios mío, non pasa das 23 reproduccións. Sí, as horas, unha hora, cada vídeo son 111 horas, Sí, eso sí. É un grupo de música en galego, Darío? Eu son moi fan de o bacharelato que os descubrindo das Ataques Campe. Ataques Campe? Sí. Son, os de Ataques Campe non son os de Festa Malandrómica, que me encanta ese tema.
Sí, teñen a súa versión. Son teñen os Violentos Anos 10, que so, é o disco nos que as coñecín. E nada, e despois seguiron sacando. Esas voces que din que non te cruces son che dos señores que viven atrás das luces. Imputo caso aos tipos eses. Imos de armar a festa que te mereces. Xa me coñeces a min, son como un remo. Beber despois das 12 será a nosa fin. O feeling que che dá tomar es un Burger King. Que nunca che darán os cartos do maletín, eh? Vasme enredando xa, vasme pillando xa. Que te marchou a gana de mexar. Se ti tes pánico escénico, un ollo clínico médico, un teste cínico técnico, que podes esperar? Da que fose científico, máxico, esotérico de México, que quixera é facerte bailar. Festa manandrómica, música electrónica, básquet arafónica. Oxe isto non é per ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Está fervendo a rúa de San Pedro. Está fervendo a rúa de San Pedro. Primeiro empeza pola cabeza. Deixa que te seduza o ritmo tes boa traza. Logo un brazo meténdolle actitude. Sen agresividade pero o corpo que sude. Pecha os ollos e sínteme cantando. Rebota che no peito go baixo que está bourando. Toda puta semana traballando. Se faltan enerxías hai que comelo caldo. E estas músicas son anfetaminas. Fan réplica do que imaginas. Agora es unha apisonadora. Esmagando o mundo en pouco menos de media hora. Xa dixo Armando, en cada esquina hai un señor observando. Date tranquila que xa estamos cantando. Tripulación despegando. Festa manandrómica, música electrónica, vas quedar afónica. Oxe, isto é pra ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Teño medo dela e ela non me come. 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 Noite en Compostela. Vexo aquela luz ala e non podo tocala. Imos atrás dela. A merda que máis mola arde a cacharela. Mañá non hai escola, quédateme morena. Superheroína, fina, elegante, arde a pila. Coste os poderes mutantes. Morren estudantes, pipotes de barrantes. Non son contrincantes, transfórmate. Podemos facer que revente o recinto. Crear un laberinto con ríos de viño tinto. Sinto poñerme tonto cando amonto tou a monte. Quero hipnotizarte con baixo a contratempo. Subas calcetins e pon os ollos de Terminator. Buscalle o xeito, cambiallo o aceite. Fai un desperfecto coma café con leite. Tites máis forza que Bronson. Tites estilo incluso chorando un bolso. A realidade é falsa. Que máis mentiras na túa balsa. De sol a sol en sin salsa. Hoxe é a noite na que todas tolean. Como se menea, como se menea. Hoxe é a noite na que todos tolean. Como se menea, como se menea. Uns van que me dé, outros do que lle vean. A que menos leva unha boa prea. Se te vexo no medio do bochinche. E cantar ata que fol de xinche. Festa marandrómica, música electrónica, básquet arafónica. Hoxe isto é pra ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Festa marandrómica, música electrónica, básquet arafónica. Hoxe isto é pra ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Ben, en que lugar che gustaría vivir? A min gustaría me volver algún día. Sei que non é posible no futuro cercano nos próximos anos, pero a min gustaría me acabar volvendo a Galiza. Dentro de Galiza non teño ninguna gran preferencia, creo. Por lo menos non o pensei demasiado. Pero iso, sí. Ben, estás a falar moito estes días, ou polo menos no meu entorno, na miña contorna, vexo moito o de fenómeno boomer, no? O de sí. Ok, boomer e todas estas cousas, non? Sí, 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 sí,
No, por Dios, eu son do ano 78, dentro 60 e pico, ando 78 van 10 anos. Pero sí que é certo. Xa, sí que é certo que moitas cousas, no, un síntese máis boomer que noutras, non? Entón, quería che preguntar, en que se sinte Darío boomer? Eu, pois non sei. Eu creo que nada. En nada, Dios, que control. Non son eu que mo ten que xugar, pero eu son puro milenio. Xa, home, a ver, eu dime conta hoxe, por exemplo, porque hoxe convidaronme a entrar no Discord de Twitch en galego, entón son un boomer absoluto no Discord, vale? E dime conta, cando lle fixen unha comparación ao tipo, de isto é unha cousa, estáme sonando a min como MIRC, non? A ti sona, che, iso do MIRC? Que iso, non? Vale, pois aí vamos. O MIRC era unha cousa que había de chats, vale, por internet, que había antes do Messenger, antes de Hotmail e de todo isto, había o MIRC, que ti te metías nun servidor, había o MIRC hispano, que era onde podías chatear en castelán. E era, pois, por internet puro e duro, nos cibers, non había moi poucas casas que tuveran a computadora, non? Estouche falando do ano 94. Si, sí, tiñeu 16 para 17. No ano 94-95, vale? Empezando toda a historia de internet e tal, había o MIRC, pero son un vello. Entón, aí dime conta de que son un puto boomer en tema de Discord, videoxogos actuais e cousas destas, non? Entón, por iso che preguntaba, en que te sintes ti boomer, non? En que dis ti, pois isto non o controlo. A ver, diría TikTok, porque TikTok non é normal non entender a linguaxe de TikTok sendo milenia. Creo que é unha linguaxe de comunicación moito máis baseada en certa. Non sei, tampouco me corresponde a mí xulgalo. Si que me sinto bello igual ás veces falando ou vendo, por exemplo, vídeos de Prado de Rúa, sabe? Que se nota que hai un... Pois imagínate, si te sintes bello ti, imagínate. Pero, eu creo que non me sinto boomer en casi nada. No. Ora, estou pensando, seguramente haxa algo, pero... Bueno, si te acordas, dismo, parasme e dismo. Dorme moito espalda. As veces, non tengo bastante dor de espalda. Se puideras falar, imagina que puideses, que fose posible viaxar no tempo, xa seña como coa máquina esta do videoxogo, como se chama? O único videoxogo que teño na casa. O do tipo que viaxa no tempo, cara atrás, como se chama, hombre? De Ubisoft. Assassin's. No. Imagínate que puideses... Sí, sí, o Assassin's Creed métese nunha máquina, no, e proyecta a súa mente nun antepasado, unha cousa así. Bien, imagínate que puideses facer iso, agora haberá algún boomer véndonos que dirá, hostia, e iso que coño é? Pois é un videoxogo, señora. O tema é, imagínate que puideses facer iso, con que persoaxe histórico perderías o cu por ir a falar? E botarías horas falando? Non sei, é que... Imagíname ir que é un choque cultural moi... Non sei se sería unha conversa cómoda ou agradable con ninguén de 100 anos para atrás. Ok, boomer, diríase, non? Igual incluso iría pro futuro, pero o futuro pode ser. Ou despedir o futuro. Home, pero o futuro é tan incerto que si vas, o mellor xa non volves. No, tal polo que falastes vos, recomendo vos ir a escoitar o podcast do Son das Ideas. Tal polo que falastes vos, no primeiro capítulo do podcast do Son das Ideas, corres o risco de viaxar ao futuro e como lle toques a unha area, non volver xa. De feito, que queres que che diga un easter egg? Deses que teño un poder que temos por aí agachados. Contame. No primeiro capítulo, o primeiro capítulo do podcast, titúlase Canto Tempo, e despois falamos do tema do tempo e causalidade e todas esas movidas de relatividade e tal. Uh-huh. E chamase Canto Tempo porque un xogo de palabras, o tema do propio episodio, é porque facía 2 anos que deixáramos de subir os blogs. Anda. Esa non pillei eu, porque non sabía de que había do blog. Non pillou ninguén, creo.
Bueno, pero ahora poden volver. Ahora vas ter tráfico ahora en iVox ou por aí. Sí. Vas ter tráfico no podcast. Moi recomendable, aínda que xa o pararan 5 capítulos moi recomendables. Pois iso, que iría igual 100 anos no futuro ou unha movida así, falaría, preguntaría, bueno, que fixetes nestes 100 anos? Porque imagínate, un ordenador cuántico, eu digo, hostia, e que implicacións tivo na sociedade, todas esas cousas. Era moita curiosidade. Dime unha cousa, como físico e experto, moito máis experto que a min, dende logo, en cuántica e todo isto, tes a cabeza xa abocada a pensar moito máis en cousas que virán, ou mellor, do que a teño eu. Entón, unha pregunta que che vou facer. Se miña avoa, que naceu no ano, coido que no ano 27, xa morreu, en paz estea, se miña avoa, que non coñeceu a luz eléctrica, rematou os seus días falando por teléfono móvil coa súa filla, por un cacho de plástico con unha circuitería dentro, falando coa súa filla que vivía en Londres, que nos sorprenderá a nós, Darío? Xa, eso é difícil de dicir. A ver, personalmente, a cuántica ten todas as papeletas para revolucionar bastante o tema do futuro e tal, pero é moi difícil de dicir. Ao final, investigación porque é incerto. Tamén parece que a inteligencia artificial está a ser un boom, e a forma na que nos relacionamos coa tecnoloxía ou que as empresas aprenden de nós, vai ti saber. Non sei. É moi difícil de dicir, a verdade. Non me atrevo moi alto. Vin que comezache a poñer vídeos dos antigos que tiñas na canle de YouTube a poñelos tamén no Instagram. Pois é moi difícil. Tes previsto... Bueno, vas poñer máis? Sí. Sí. Sí, porque a miña idea era que ese vídeo que puxen é un vídeo que me gustou moito. Foi o primeiro vídeo co que estiven moi satisfeito despois de rematalo. É un vídeo que xa deixaba de ter visitas no YouTube e non sabía como darlle máis visibilidade. Dixo, bueno, pues, poño no Instagram, que agora de todos os xeitos non lle vai a quitar visitas ao YouTube. En tal caso, sí. Pois axúdame a medrar un pouco en Instagram. E tes prevista a inmersión do Son das Ideas en Twitch? Ou xa está? Bueno, o conto en Twitch teño, o dominio teño bloqueado. Pero é algo que me tenta, pero é que Twitch é algo que che require moito tempo, moita máis... Non podo facer un directo cada 3 meses, como fago en YouTube. Entón é moito máis difícil. É algo que estou aí... Dependendo do día, estou moi decidido ou tírame moito para atrás. Estás a rumialo. Estás na mesma disyuntiva que a min. Estás a darlle volta, a saber que podes poñer aí, non? Que non che coma moito tempo e que... Vale. Quedan pouquiñas xa. Vamos a ver. Sei que non é a túa área de especialidade, vale? Pero que lle dirías aos neveestéticos, aos nevecionistas, os que negaron que a neve era auga conxelada? A ver, a mí parece moi sorprendente. Que dirían que era plástico. No, intento non prestarle demasiada atención a ese tipo de cousas, a verdade. Porque... Eso sí que, a mí, sí que se me antolla, agora que viñamos falando dos boomers, eso sí que se me antolla boomer de collos, ou non? Boomer non sei, que tampouco, digo a miña nai, ou a mí, en plan, ou os meus avós, que hai xente por aí dicindo que a neve non, que a neve está feita de plástico, e que máis difícil, créense. Que cae plástico das nubes que bueno, tampouco sei caleado a súa teoría, igual tiene unha teoría que se elaborara. Bueno, a ver, eu que sei, tío. Eu que sei, o mellor viña Bill Gates con 4 jumbos aí repartindo claro, leve, eu que sei. Igual, centrouse igual, en Madrid porque é Madrid, é a capital do mundo. O sea, que eu vi un vídeo este de que intentaban prender lume que se manchaba, ¿no? En vez de claro, manchase porque é un hidrocarburo, ao final estás llegando cun mecheiro, igual que te no, manchas a más e o pos así debaixo. Claro, en plan, queimase como o pouco que poida ter ou a sociedade, eso, que queimase o que se ve, imagino, non? Vou che lanzar unha pregunta que nos fan por aquí. Tedes un trebello abaixo, podes usar o trebello de preguntas, vale? Leo-a para os do podcast, que o van escoitar despois, ou os do YouTube, que non van ver estas preguntas. Teño unha pregunta, Fran. Como pode a física cuántica mellorar ou facilitar a vida dunha persoa?
Pois é moi xa mellorou. A túa vida é como é grazas á física cuántica. Porque, por exemplo, grazas á cuántica que fixo Einstein, de feito, que iniciou Einstein, existen os láseres. Os láseres é o que hai, é o que corre por dentro das fibras ópticas. Entón, grazas a iso, temos un internet rápido, por exemplo. Grazas á cuántica existe todos os semicondutores. E grazas aos semicondutores existe todo, móviles, transistores, ordenadores, todo ese tipo de cousas é cuántica. E agora mesmo está no que se chama a segunda revolución cuántica. Esa é toda a primeira, todo o tema de semicondutores que permiten a tecnoloxía que temos hoxe de móviles e ordenadores é a primeira revolución da cuántica. E agora está empezando o que se coñece como a segunda, que é máis relacionada con temas de computación cuántica, redes de comunicación cuántica, como que fago eu, que é distinto. E agora mesmo está moito máis orientada a que os ordenadores cuánticos, para certos problemas, son moitísimo máis eficientes ca os ordenadores clásicos. Para certos problemas en concreto, non calquer tipo de problema, pero para certos problemas serán como moitísimo máis rápidos que os ordenadores clásicos, ou iso se cree. E iso ten un problema que é que un dos problemas que van a ser moi bons en resolver vai a ser a criptografía. Entón, unha vez exista un ordenador cuántico, todas as nosas comunicacións poderán ser desencriptadas inmediatamente. Claro, Entón, aí. estes procesos que fan, no, os ordena, as computadoras convencionais de ir probando, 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 que lles pode levar incluso mesmo Exacto. días, no, no caso de que a encriptación seña moi forte, un ordenador cuántico vai non poder facer así, prácticamente, non? Non así, pero en moitísimo menos tempo, non? Vai por aí, véxeche informado. A ver, un pouquinho, tampouco. Bueno, está moi ben. E nada, e o Tampouco. tema despois das redes de comunicación cuántica é que ti podes protexer usando cuántica tamén as comunicacións. Entón, pois aí entra en xogo tamén a cuántica de novo. Joder, que guai. Mira unha cousa, a quen che gustaría ver aquí nas conversas da Lobeira Today? Pois eu creo que xente de YouTube en galego non tes tantas entrevistas, non? Que te das? O Jato Cósmico, que sei que lle No, teño unhas cantas, teño unhas cantas. Teño o Jato Cósmico, teño xente que estaba en YouTube e que agora xa non crea contido, pero que creou no seu Soraya. momento, está Baia, tivemos a Morango do Monte, tivemos a Eva Patiño, que era de Nin Arre Nin Xo e Eva Patiño, as dúas. A quen máis tivemos? Tivemos, estou me esquecendo de xente. Temos a Pedro Brandariz, que anda por aquí véndonos tamén, que tamén ten a súa canle de YouTube, aínda que non crea contido, é profeso para YouTube, non na súa canle, si na canle de Mataría, que están creando unha micro webserie moi chula que está nomeada aos Premios Mestre Mateo, vale? A microserie a Mataría microserie, que é moi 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 recomendable ver, son capítulos moi cortiños de 4 ou 5 minutos, está moi entretida. Que a fai Javi Sega e Pedro Brandariz, vale, dos dous. Javi Sega ten unha canle, Sí, pero por Javi así Sega porque sí, ten ¿no? contido, ten moito contido en castelán Sí, na vale. súa canle. A Lucía Veigo, sí, estánme dicindo aquí, estános dicindo sonche cousas dun que Puedo propoñer a Naturita. Sí, propón. Eu anoto Eu aquí, propoño además Naturita. xa, Tiro xa, para a divulgación en galego. xa. Vale, pois vou propoñer a Naturita, vou xa propoñer, coñeces o canal de Carmela Cela? Que ten dous vídeos. Vale, pois Sí, ponche a que é divulgación en unha, galego en YouTube. esa é unha canle secundaria, non? Sí, ten unha canle principal en castelán con outras dúas rapazas, creo, e ten unha parte ten a recén sacou o segundo vídeo, ata aí nada tiña un vídeo. Sí, defendado. Carmela Cela, non? Sí. Vale, pois anoto. Anoto. E nada máis, Darío, queres contar algo máis? Queres que che pregunte algo máis? Quedounos algo no tinteiro así a bote pronto que se che ocorra?
No, o único que se me ocurriu así, que falamos un pouco de como vai a ser o futuro, que me preguntaches, pasouseme por alto un evento que seguramente sexa moito máis importante que o ordenador cuántico, que todo iso, que o cambio climático, que eu non quero ser pesimista, pero tampouco son moi optimista, verdade? Bueno, dinos por aquí que dinos MN Canaval, que él ten pensado comezar unha canle de reviews de filmes en galego. Xa che avanzo que non existe prácticamente nada. Hai blogs como da Cuarta Parede, pero non hai ningunha canle en YouTube, salvo unha que eu coñezo e que coñeceredes na seguinte lista, que faga revisión de filmes en xeral, ou de cine, ou de contido cinematográfico. Vale? Eu só coñezo unha. E é a que hai. O sea, pero que se dedique só a facer... Claro, só o seu nicho, o nicho, o que... O nicho é eso que na Lobeira Today é super... É tan amplo como a vida. Vale? O nicho é, por exemplo, pois, que faz, Darío? Fago vídeos de animación divulgando física. Eso é un nicho. Pois o nicho de comentar filmes en galego no YouTube, que eu saiba, que non son eu aquí o 100% do conocimento do YouTube, pero que eu saiba, prácticamente, ou non hai nada, ou hai unha ou dúas canles. Se as hai, que eu só coñezo unha. Non, non teño ninguna en mente, verdade. Veña, vou volar avanzar, que carallo. Os que chegastes hasta aquí, vendo o directo, que saibades que a canle se chama A Corte do Director. Pasade por ali porque ten algún vídeo. Tería que mellorar, para o meu gusto, tería que mellorar a sonorización. Vale? Poñerlle uns casquiños ao móvil ou algo, porque se escoita un pouquiño mal. Agora ben, o vídeo, os vídeos, ten algúns vídeos para botar unhas risas boas, Podemos facer aquí un mini debate de que é mellor cantidad ou calidad? Sí, por suposto. Tírate. Ti eres 2D? Eu son, vamos a ver, eu digo moitas veces, e dixen moitas veces, que prevalece, na miña canle, prevalece cantidade sobre calidade. Porque se non podo mellorar algo que xa teño en mente e que teño encabalgado a facer, publico como o teña. E no futuro, no futuro fago unha review e melloro. Vale, pero sí que é certo que tento, aínda que digo que prefiro calidade, o sea, cantidade que calidade, coño, un mínimo de calidade exixo a hora de consumir contido en YouTube. Si se escoita mal, eu son dos que son incapaces de escoitar algo que se escoita mal. Sí. É dicir, deste sonido, porque sí que é moi certo iso que din os de comunicación audiovisual, de audiovisual. Cando o audio va diante, é porque é moito máis importante o audio que o visual. Este vídeo agora mesmo pode ser pixelado, pode ser como se vexa, pero se escoita mal, a xente tírase do vídeo. Vaise do vídeo porque que raya. Non... E se ainda encima padeces de misofonía, que é o meu caso, que é noxo eses ruidiños e esas cousas que parecen como masticar, como facer isto e tal, é que non podería ver algo así. Que moitas veces é un amago, porque simplemente chegar máis o micrófono, porque igual están grabando con móvil, sí, poñendo moi longe, entón escútese mal. Bueno, a ver, e os móviles hoxendía, jolín, vamos a facer unha prova, mira, vou a quitar os cascos aquí, vale? E agora estades me escoitando co audio do móvil. Cambiou moito, mudou moito. Escoítase peor, Escoítase peor, con moito máis eco seguramente, porque estou nun sitio cerrado, rodeado de cristal, que é, xa vos lo digo, algo de... Nido, sei. O... Escoitasme agora? Sí, agora sí. Vale. O cristal é do pioriño que hai para a reverberación sonora, para o sonido, é do peor que hai, mete rebotes por un tubo, xa, se é de cámara, como o clima ali, olvídate xa. O sea... Pero eu creo que o problema é que, ainda que teñas o mellor, un micro boísimo, se está moi longe da túa boca, empeora moito, pelo eco e todo iso, porque... En vez de acoplarse directamente o son que sale da tua boca, acoplase
o son da tua boca. Claro, pero eu te solado. Por iso. Sí. E que... digo, é que esta xente, moitas veces, ten o móvil e grava directamente con o micro do móvil, e como xa ten o móvil longe, escuítase moi mal. Teríamos que facer, realmente, eu coido que, a parte de divulgación de cine e todas estas cousas, habería que facer como unha canle de dicas, sabes, que xa hai, ollo, xa hai, porque tes aí Educlip, que ten moitos vídeos explicando, Educlip de Xacobo de Toro, que ten moitos vídeos explicando como facer determinadas cousas, vale? No eido do audiovisual. Pero habería que darlle moita máis atención a iso. O sea, prestarlle moita máis atención a iso, porque que realmente é tan fácil como poñer uns cascos, tío. E se me apuras, que a min caeume xusto antes do directo, isto de aquí é un gato morto sen a goma, vale? Amósovolo, isto normalmente vai cosido cunha goma, toda esta costura negra que se ve, leva como unha gomiña, e aí se mete o lavalier, o micro de solapa, vale? Pois isto ábrelo, polo aquí enriba, e eu tiño, non sei se agora estou metendo moito ruido, ou mellor, pero isto... escoítase perfectamente, podes soplar e non mete tanto ruido. Entón, con isto era co que facía eu os directos fora na tempada anterior das conversas de Aloveira. Entón, son cousas que unha vez que as ves, si non as corrixes, é porque non queres. Non estamos falando que te merques un rode de 290 pavos, joder. Que iso xa é sibaritismo puro e duro, o sea, o que di que non, é que eu non creo vídeos porque que o meu é que non teño unha cámara axeitada, non, tío, é que hoxe por hoxe para facer un vídeo basta con un móvil. De feito, eu non teño vídeo, pero ti fíxate, as tres últimas listas das 50 do YouTube están gravadas con móvil. Porque para min é moito máis doado gravar con móvil e pasalo directamente ao ordenador, é moito máis doado porque Apple falase moi ben, eu son da manzanita, xa o sabedes, os que seguides por aquí moito tempo ou atrás. Entón, por AirDrop, eu paso a xiña un vídeo con toda a calidade. Sen embargo, se teño que coller unha cámara máis tal, a cámara que teño de blogging ou tal, pasar o vídeo ao teléfono e logo pasalo a computadora, que va, é unha barbaridade. Lévache moito tempo. A mitad do tempo que consumíchelo pasando cousas. Pero bueno, voltando da calidade ou a cantidade, eu aposto moito pola cantidade sempre cando teñas uns mínimos de calidade. Uh-huh. Ese é o meu parecer, non sei, tío, que pensas? Sí, creo que estou de acordo. É dicir, eu son unha persoa que consume YouTube no día a día. Entón, para min, idealmente, para que exista unha comunidade sana de YouTube en galego, debería ser, se alguén como a mí quixese consumir YouTube día a día, que non creo que ser o único, e que todo ese contido fose en galego, pois a cantidade é importante. Claro, a ver, eu o que tento dende Aloveira Today, aínda que moita xente non entenda cal é o motor da Aloveira Today, vale? Aloveira Today o que intenta é poñer vídeos en galego, de calquera cousa, na rede. Tanto che falo un día da orixe do logo do Bluetooth, que xa o fixen, como fago unha entrevista, como creo un concurso, un vídeo xogo, un xogo en vídeo de 10 preguntas, como eu que sei. Como creo comunidade, pois facendo o vídeo de apertas de Nadal ou mil historias máis, non? O caso, o meu obxectivo é poñer contido en YouTube. Non vas a topar unha disertación sobre física cuántica ao milímetro, pero sí que o mellor, no futuro, pois falo con Darío e digolle, oi, Darío, asesórame nisto, como falei no seu día con Amanda, e fago un vídeo da miña operación de menisco, por exemplo, non? Naquel caso foi da miña operación de menisco, que falei con Amanda, que está estudando medicina, e asesorou-me un pouco, pois, como é a laparoscopia, onde vai, que cal xeonllo era o que estábamos vendo na imaxe, etc. Pois, do mismo xeito, pois, igual mañá, vira o vento e digo, oh, Darío, pois, vamos facer un vídeo sobre, eu que sei, sobre calquera cousa de física que a mí se me escape. Ou mesmo, para falar do meu ámbito laboral, que é o sonido subacuático. Entón, pois, consulto a Darío, porque ele ten máis estudios que a mín, e digo yo, oi, Darío, pois, como facemos isto ameno? Como lle damos unha volta a isto para que seña mallao, no? Que a xente entenda
porque cando dá con dúas pedras debaixo da auga lle doe o pescozo. Por exemplo, ¿no? Así unha tontería, ¿no? Que pasa, que pasa eso. Sí, por eso lo estaba pensando, porque sí, no, é por las, a mí non me preguntes. É por las glándulas que temos aquí no pescozo, a, como se chama, as que se inflaman. Ai, como é? Bueno, non me sale ahora, pero é porque temos unha serie de glándulas blandiñas aquí no pescozo. Entón, como o sonido debaixo da auga vai tres veces máis rápido que por fora, unha cousa así, creo que tres veces, sí, son 3.700 ou 4.100, bueno, non me acordo ahora. No, eso tería que mirar unos apuntes. Pero sí, vai, vai máis axiña, entón por iso pegas un golpe cunha pedra debaixo da auga, tendo a auga por aquí como os hipopótamos, pegas o golpe e molesta xe no pescozo. É unha cousa. É polo mismo que o, as unidades estáticas, a comunicación nas unidades estáticas leva dous sensores aquí, non levan un micro aquí. Levan un sensor aquí no pescozo e cando falan solo teñen que facer isto. Pegalo ben, si é que non o levan pegado xa, pero normalmente, se o levan ben pegado, poden falar perfectamente sin, sin tal. Bueno, o caso, que para min prevalece iso, e para ti tamén, entón, que máis conversamos? Ou cortamos isto xa? Porque agora temos un problema. Agora, agora temos un problema co Instagram, porque antes o Instagram ainda avisaba, cando levabas unha hora, dicía, che, estás a punto de finalizar tú hora, claro, pero que agora Instagram permite 4 horas. E tampouco é caso, haberá que cenar. Ah, a ver, o control é que non podo pensar. Por iso, mí, nin eu. Non se canta. Non se canta a batería, lle quedou o móvil. Bueno, o meu estaba cargando ata xusto antes de conectar, eh. Pero bueno, iso, si deixamos cousas no tinteiro, si te lembras de algo, coméntanos, que sempre se pode facer unha segunda parte. Que, ainda que din que nunca foron boas, eu son moi, moi fiel seguidor das segundas partes, como no, moi reivindicador das segundas partes. Gustaríame ver máis segundas partes. Xogaches, tienes de videoxogo? Xogaches algún vez ao Portal? Ao cal? Portal, chamas o videoxogo. Portal? Sí. No. Ves, aí se ve o meu boomerismo absoluto. Xa ten uns anos o xogo. Se xogaches, xogaches, sí. No, mira, vouche dicir, en primeira persoa, o meu último xogo foi o Call of Duty, o que era da Segunda Guerra Mundial. É un de cada dos que sai, creo. Non sei, pois o, non era este último, eh? Era un que xoguei, non sei o día. E despois merquei o Modern Warfare, lido un galego, Modern Warfare para Mac. Merqueino para o meu Mac. Pero ese foi o meu último xogo en primeira persoa. E despois a min encantame moito os de coches. Entón eu son feliz coa miña Play 3 que teño aquí na casa. Unha Play 3 que merquei en Holanda a un americano. É dicir, podería xogar todos os videoxogos habidos e por haber para Play 3 do mundo, porque a americana permite todos os sistemas. Pero non, xogo o Gran Turismo 5. Xa está. Vale. Fin. Tiñe ese xogo, case non xogue. A min é que me encantan os de coches, pero tampouco te creas ti que paso horas xogando, porque que senón os vídeos non se fan. Xa. Entón, como dicía unha rapaza que traballaba conmigo, cando me veu ali, paseime durante unha das navegacións, eu non vivía. Chegaba pola mañá ao destino, sentaba mediante o ordenador e empezaba a meter datos nunha base de datos que estábamos creando de material, ¿no? De material, repostos, ferramentas, etc. A nivel sistema sonar. O sea, estou che dicindo, a nivel dun sistema sonar dun barco, ¿no? Todo o que pode levar, pues, levantando unha base de datos de todo iso, ¿vale? Pois eu empezaba pola mañá, paraba pa media mañá para tomar un café, seguía ata a hora de comer, baixaba a comer, entraba de vigilancia, seguía ali no ordenador, saía de vigilancia, iba a facer a merenda, volvía ali ata a cea, iba a cear, e aínda me quedaba ali, ao mellor, hasta as 10:30, 11 da noite, que marchaba para a cama. E un día, tras semanas, un par de semanas, nese plan, ¿no? Creando unha base de datos, todo o rollo tal, colla tipa e díxome: "Jefe, usted sabe que hai videojuegos, ¿no? Para os ordenadores, que no..."
E dixen, pois o mellor é o momento de parar, sabes, de desocecarme disto e relaxar un pouco. Entón, a onde quería chegar con esta rayada mental? A que son un puto ocecao e cando me oceco en algo, de feito, se vas atrás no timeline da canle, ves, ocecación cos xogos, boom, 43 xogos. Ocecación cos entrevistas, boom, 43 entrevistas. Vai así, son así. Despois, o día de mañá, cando pasen 2-3 anos, pois poderei crear unha canle secundaria e ir ou mesmo unha canle en Twitch e crear a miña propia programación, sabes? Tipo, ir metendo as cousas así con contagotas e tal, e aí estarei. Non sei. Darío Lago, non te aburro máis, nin te como máis tempo. Un prazer, no, xa, pero a min as cadelas, no, pero a muller coa misma, berra, agora, Bueno, pues venga, non chiquito máis tempo a ti. Bueno, un placer terte aquí inaugurando esta nova tempada das conversas da Lobeira. Aínda non teño claro que isto vai a ser unha o mes ou que vai a haber algunha extra por aí de sorpresa. Unha o mes non é moito. Pero iso, sí, unha o mes para non saturarme e poder facer outras cousas. Que non sei se vos fixastes, pero estou remozando as miniaturas de algúns vídeos das conversas da tempada pasada, para que chamen un pouquinho máis atención, porque aí deu unha idea Darío que decía, eu vou polo scroll, vou facendo scroll polos vídeos, e se algunha miniatura me chama atención, pois vou a ver ese vídeo. Pois estiven remozando as miniaturas das conversas en orde a que chamen atención e se vexan un pouquinho mellor. Moitas grazas por ter atendido esta conversa. Encantoume poder falar contigo, poder saber un poquinho máis de física cuántica, que é unha flipada. Cando queiras falamos máis. Cando queiras. A porta queda aberta. É obrigadísimo que me deras oportunidade de darte aquí a chapa de primeira revolución cuántica e segunda revolución cuántica. Nada, iso teríamos que desenrolar un pouquinho máis ese tema, seguramente. Para a xente que é friki como a min desas cousas, habría que desenrolar iso un pouquinho máis. Habría que facer un podcast dun tipo que sabe moito e un lego. Un tipo que non sabe nada, un boomer que di, que vai a facer dos, por detrás. En serio? En serio? Sí. Iso como é? Sabes? Tampouco sei tanto. No, pero digo, imagínate o podcast, no? Un tipo largando e outro por detrás. Buah, é a hostia iso. Pero como? Buah. Ese. Eso estaría. A nivel humorístico divulgatorio estaría. Bueno, Odito, moitas grazas, non te como máis tempo e nada máis. Aos que estades vendo isto, dicirvos que isto continuará moito máis lento que outra vez, non serán diarias, nin serán semanales, pero o mellor algunha polo medio aí cada 15 diñas. Vémonos noutra. Y apertas. Chao, Darío. Venga. Chao. Y ahora como merda paro esto. Pues no sé cómo pararlo. Bueno, en fin, rapaces. Darío ya se fue. Vémonos noutra. Un placer tervos por aquí. A todas y a todos. Serafín Pazos, si ainda estás a ver esto, quero ter unha conversa contigo, por favor, e nada máis, Odito, vémonos noutra e apertas.